Foguete. Que pasa? Que é ese balbordo? Non é o mesmo que oio eu. Oio, espertoume ese ruido tan horroroso. Que será? Pois non che sei, pero non pode ser nada bo. Mumu, por que fixestes tanto balbordo? Que nós non fixemos nada. Ese ruido espertounos a Rita e máis a min, pero non foi cousa nosa, porque nos bota sempre as culpas de todo o raro que pasa nesta casa. Non hai dereito. Oiches, ti que dis que será? Imos ter que investigar de onde sae. Eu non vou, porque a última vez que oímos un barullo raro pensamos que era un monstro e pasei moito medo. E de vos, e cando volvades, xa me contaré de lo que era. Mumu, veste comigo? E non vou ir, querido amigo Milo. Hoxe vou ser Mumu, a xenial axudante do detective Milo. A investigar, detectives. Ide contento, non vai a ser un monstro de verdade que vos coma. Rita, xa che dixemos tropecentas mil veces que os monstros non existen. Que atoparemos durante a investigación? A ver se vai ser Olga a cantar ou Alfred a roncar como adoita facer. Non teño claro que pode ser, pero espero que sexa algo fascinante. Poida que teñas razón, Milo, polo menos espero que a teñas. Espera! Ola, mira pra aí, Milo! Parece imposible. Hai que ver que cousa tan rara. Non Mima! pode crer. Sí! É un avión. Non, é moitísimo meirande. Pra min que é un foguete. Un foguete? É que fai aquí un foguete? Non teño nin idea. Mira, parece que hai alguén dentro do foguete e vai cun traxe moi raro. É un cadelo e vai vestido de astronauta. De astronauta? Astronauta quere dicir navegante das estrelas. É alguén que vai ao espazo exterior. Ala, eu tamén quero ser astronauta. E eu. Pero para iso hai que ser moi intelixente e hai que ser moi bo estudante. Mumu, onde estás? Mumu, baixa dai! Ola, astronauta. Ola, becerriña, como te chamas? Eu chámome Mumu. E ti? Eu chámome Laika e son astronauta. Pra onde vas neste foguete tan grande? Vou á Lúa para realizar unhas investigacións científicas. E logo ti? Eu tamén estou a realizar unhas investigacións moi importantes. Hola! Ola, Milo. Esta é a miña amiga Laika, a astronauta, e vaime levar á Lúa. En serio, eu tamén quero ir. Eu non dixen que te fose levar á Lúa. Xa, pero podemos ir, verdade? Di que podemos. Pois non sei, vou ter que facer moitos cálculos para incluir 2 pasaxeiros máis. Teño que volver calcular a traxectoria do peso, o ángulo de saída, moitas variables. Nós non somos só 2, somos 6. 6? Sodes moitos. Non teño comida para tanta xente. Ti por iso está tranquila. Se traio a comida, déixasnos ir contigo. A ver, deixo-vos, pero hai que cumprir unhas normas moi importantes. Normas? Encantan as normas. Son unha fanática das normas. Xa, dirás de non cumprilas. Iso non é verdade de todo. Son moi responsable e sempre fago as cousas que me mandan. Agora imos ir á Lúa! Viva! A primeira norma é... Mira, mentres lle explica as normas a Milo, eu dígolles a todos que se preparen para a viaxe e dentro de media hora estamos aquí prontos para sair. Ata logo!
Rita, Olga, Alfred, Talalo. Todos aquí, veña, vide todos, bolide. Teño algo super rexoubeiro que dicirvos. Que pasa, Momo? Que pasa? Que pasa? Pois pasa a cousa máis importante, fantástica, maravillosa, increíble, estupenda, increíble. Iso xa o dixera. É abraiante que nunca na vosa vida soñastes que puidese acontecer. O que? Pois que atopei un foguete cunha astronauta que nos vai levar a todos ao espazo exterior. O espazo exterior. Iso, pero como non ten comida para todos, temos que coller toda a comida que atopemos, porque imos botar na lúa unha boa tempadiña. Veña, levantade mo cu, apurade, que marchamos agora mesmo para a lúa.